7 postos se integrarán ao mercado de Nadal que dende este mércores e ata o 2 de xaneiro se instalará na Praza do Cantón da Leña. Abrirá todos os venres en horario de tarde e os sábados e domingos todo o día. Logo, os postos participantes pois son moi variados, hai desde gastronomía como lusco-fusco delicatessen, artesanía en pedra, despois tamén a Mar a Mares, que é unha tenda de moda online, Nube Máxica, que é de agasallos de todo tipo, Antía Alberte, cos seus produtos de La Chica de la Pisa, que é unha chica que ten unha páxina de Instagram e fai, distintos tipos de humor a través de ilustracións, Raposiñas, que é un taller de cerámica daqui da Pobra que forma parte de Artesanía de Galicia, e tamén Maana, que é unha tenda online de artesanía e bisutería en cerámica. Coincidindo coa xornada de apertura do mercado, mañá terá lugar un show cooking a cargo do cociñeiro Xaime Chouza. Será a primeira dunha serie de actividades de dinamización que se desenvolverán cada fin de semana. Este mercado vai a estar amenizado nos distintos domingos de decembro por distintas asociaciones culturais. Vai participar a Asociación Arrancadeira, Xiada e Eiradela, pois dinamizando e, pois dando vida á plaza, non? Por outro lado, e o Nadal. Por outro lado, tamén vamos contar con distintas actividades, as monitoras, con actividades para nenos, pintacaras, contacontos e xogos tradicionais. Ademais desta iniciativa encamiñada á promoción do comercio local, o Concello puxo en marcha tamén a campaña Raña e Gaña, na que xa levan repartidos medio cento de premios.